2 millóns de persoas pasan fame en España. Moresta a bacana que tiraches. 7 millóns e medio de adultos pasan fame na Unión Europea. Por este pedo de ruido que tiraches. 815 millóns de persoas pasan fame no mundo. Non desperdices. Non tires esa mazá. Non tires ese plato de verduras. Reduce o impacto.